Aquel verán paseino entre Compostela e a estrada onde ia ver a Virxinia. Lembro de ir con ela polo serán as feiras e romarías, San Pedro de Toedo, San Lourenzo de Ouzande, San Xulián de Guimarães. Daquela, paraba na pensión de Manuel Mato. Pois cerro aquí con Diego. 37, página 37. Bos días, señor Alfonso. Descansou ben? O colchón da súa cama é de pura lado vello. Don Manuel, poño un cuartillo de picadura e papel de viaje. Agora mesmo. Aí tengo o ligrillo. E que? Como lle vai coa filla do Demo? Como se atreve a falarme así do pai de Virxinia? Que ensinou a vostede? Ai, disculpe, non pretendía ofender. O caso é que don Camilo Pereira, o pai desa moza con quen paseo vostede, é un abogado moi temido aquí na estrada. Ai, iso algo me falou Virxinia. E como non hai preito que perda, pois moi enleado que sexa, a xente daqui puxolle o alcuña de Odemo. E ese sí que sabe inclinar a balanza para o seu lado. Ai, non será tanto como din, do dito feito. Sí que é, sí. Aquí, se alguén che quere poñer unha demanda, dille o teu defensor é o tal Demo, e sáqueselle as ganas no momento, sagas todas. Pois non o sabía. Non te asustes, é che home moi afable. Pois a verdade é que a mí non che me está sendo doado convencelo para que me deixe casar con Virxinia. Non sei, non debe ver en min un home de proveito. E non te preocupes. Cando entres no salón da súa casa e sentes nunha daquelas cadeiras, aquel día tes o casamento asegurado, ou polo menos, eso que di a lenda. Este aquí entón agora. Jesús. Jesús, ven. Sí, sí. Así que teu pai estivo emigrado na Argentina. Sí, tivo na Pampa o que ali chaman unha pulquería. Aquel negocio era o centro comercial de Leguas a Redonda. Vendía, mercaba, canto producía o país. Xa, e volveu? Sí, hai media dúcia de anos. A vida ali non era nada fácil. E aquí na casa facía moita falta. Pois a mí dixeron que Mariano foi alcalde de Rianxo pro Partido Conservador. Sí, pero 2 anos nada máis. Sí, agora xa non... Non sei que ruxe me chegou de que se acababa o xornaliño el bigotudo municipal ou algo así. El barbero municipal, sí, sacámoslo todas as semanas. Sei que nela aproveitades para criticar o actual alcalde liberal, don Varela, da corda de don Viturro. Criticar, sí, pódeselle chamar así, sí. Que opinas dese cura revolucionario que anda coa súa verba inflamada incendiando o país e chamando os labregos a horca? Pois eu, don Camilo, é que non lle pareza mal. Fíjese. Pero eu penso que fan falta moitos curas como Basilio Álvarez. Penso que é necesario mobilizar o campesiñado galego e acabar dunha vez cos foros, eses dereitos feudais milenarios que afogan as economías labregas. Sen dúbida, Basilio é un grande orador. Os sermóns que predica desde o púlpito da súa igrexa rural causan sensación, como cando di: yo no puedo predicar que mis compatriotas aguanten las cadenas cuando nuestro Señor Jesucristo ha venido a romperlas. Ben, pode ser que en alguna cousa estemos de acordo. Pero saibas que eu fui deputado provincial pro Partido Liberal. Sí. Con Riestra, desde 1888 a 1896. 8 añiños. E sabes que dicían daquela Marín? Sí, digo non sei. Que dicían? España ten 50 provincias e unha do Marqués de Riestra. Anda, senta. Vamos falar desos cadros que van facer para a sociedade, que vas facer para a sociedade, el gimnasio de aquí, da estrada. Está pegado.
Van, entón. Sí, sí, facer vos. Como non? Vos. Ai, ti, que botaste moi para adiante. Logo en setembro, pola Guadalupe, fun a Rianxo. Razóns tiña dabondo para estar contento de disfrutar das festas. Daniel, Tituán, canto tempo! que xa non leva o cabezudo. Ganas non me faltan, pero desde que apañei a tuberculose, o médico non me permite facer grandes esforzos. E fuches aos baños. Sei que na toxa hai unhas augas que o curan todo. Fun, pero finalmente tiveme que operar igual. Échase a vida, un sufrimento. O non sermos de cartón. Mira, o meu irmanciño está como un buxo e eu con achaques por todos os lados. Non te queixes tanto e vamos a tomar un neto. Vouche dar unha boa nova, Tituán. Casas. O mes que ven, coa moza máis guapa de toda a estrada. Xa será menos. Un pouco pequeneira si que é, pero a muller e as sardiñas, canto máis pequena, máis xeitosiña. Se vas casar, déixame que che dea un consello. Tens que afeitar ese bigotiño ridículo. Pareces un monicreque. Filosera, bota un par de netos dese viño que tes en bautizar. Hoxe hai moito que celebrar. Saúde. Saúde. Porque se xades felices e teñades un carro de fillos. E foi o 19 de outubro cando meu amigo Antonio Rey Soto, o cura poeta, nos casou a Virxinia e a mí na igrexa de San Paio da Estrada. Ese cura que os casou, di que tan no viño. Ditando viño. Di tan no viño. Ese cura é o confesor e secretario dos Temes de Ourense.